Mira. Espera, fan unha entrevista. Unha entrevista, ven para acá. Hola, mamá. Bueno, entrevista a Emilio Barracús. Tú imagínate que morres, non? E que vas ao ceo, Emilio. Sí. E aí te encontras coas maletas as portas do paraíso e encontras ali a San Pedro, non? E detrás de San Pedro está Dios. Tú que lle dirías a Dios nas portas do ceo? Que é o primeiro que lle dirías? Aquí hai mulleres. O problema está aí. Cal é a túa técnica especial para conquistar a unha muller? Que lle dis? Como lle entras? Que personalidade pos? Cúspelle na boca, fai como os cans, para que se conozcan. Sabes, os cans para que te conozcan, o que tens que fazer cando está na casa, abrir a boca e escupirlle dentro. Cando non coa túa saliva, ese can conoce. E as mulleres fai igual. Cúspelle na boca. Non me... Para mí, no. Hola chicas, yo busco chavalas, yo me vendo, tengo 20 años, mis aficiones son ir ao esterco, cambiar os tromas galiñas, supamos huevos. No, dime algo para que quede inmortalizado aquí no vídeo. Esta é a típica cara dun tío parado, un tío de domingo, como a película de Lunes ao Sol, un tipo que a vida valle mal.